Que lle podo ofrecer a quen me intente? Días contados de paixón inerte e amor eterno sempre compartido, coa débeda obrigada a unha existencia amortizada en pagos usurarios, consugando os verbos vivir e amar en primeira persoa do plural, reducidos ás formas do presente. Que lle podo ofrecer a quen me intente? Se son un fío solto da esperanza, tecida e destecida por Penélope. Que lle podo ofrecer? Que lle podo ofrecer a quen me intente? Que lle podo ofrecer a quen me intente? Que lle podo ofrecer? Que lle podo ofrecer a quen me intente? Que lle podo ofrecer a quen me intente?